25 establecementos, dous máis que na pasada edición, participarán na Feira Viamare que se celebra en Ribeira entre o 11 e o 13 de agosto. Instalarán os seus expositores nas carpas habilitadas no Malecón, que abrirán as súas portas en horario ininterrompido de 10 da mañá a 9 da noite. Este ano incrementamos en 2 comercios máis, pasamos de 23 a 25 establecimientos, cos cuales vamos a ter unha actividade o fin de semana do 11 ao 13 de agosto bastante importante para o que é o centro de Ribeira, que neste caso está ubicada no Malecón, non? Os establecimientos van a levar as mellores ofertas, digamos que é unha campaña xa de fin de rebaixas, no que calquer cidadano de Ribeira e de turistas e concellos limítrofes podrán levar a mellores precios os mellores produtos que realmente ten o comercio de Ribeira, non? Tanto a Xunta como o Concello de Ribeira apoian esta iniciativa que contribúe ao dinamismo económico e comercial do municipio, como todas as campañas promovidas pola patronal. Agradecer tamén á Asociación de Empresarios que realice este tipo de actividades nas que se xera un impacto económico moi positivo no Concello de Ribeira. Quero lembrar que este tipo de eventos non só congregan a moitos veciños e veciñas de Ribeira, senón que fan que moitos veciños e veciñas da comarca da Barbanza, incluso de fora, veñan visitar a Ribeira, consuman nos comercios e nos establecementos de restauración da localidade e, polo tanto, estamos establecendo sinerxías moi positivas para a nosa economía local, non? Dende a organización agradeceron tamén aos usuarios de Agadea que colaboraron na decoración das carpas.